Se o campo non Se o planta, campo non planta, a cidade a cidade non xanta. non santa. Estamos aquí en Xinzo de Limia aprendendo de rapaz como é a vida. Que se o campo non A planta... vida dura. Si, iso se sabe a xente que a vida dura. Se o campo non planta, a cidade non xanta. Viñamos aquí a Xinzo, onde plantamos a temporada das patatas, ver como estaban as patatas, porque agora vamos a incrementar unhas patatas en galegos e galegas e xente del mundo. Pero queremos poñer unha patata á venta, unha patata boa, de Xinzo de Limia. Porque a veces vamos ao supermercado e nos gusta ver a patata moi bonita, lavadita. Ser moi lavadas, moi bonitas, non son de Xinzo de Limia. Sabe Dios como están tratadas, porque o ter que lavalas e todo, eu que sí. Vamos a deixalo. A patata ten que ir natural, como sale da terra. Patatas de Xinzo de Limia. En breve, en galegos, galegas e xente del mundo. A patata mellor que a de Luca. Dile aí. A de Xinzo. E dile, as de Coristanco tamén non son malas que se enfadan a tipos. Dile. As de Coristanco tampouco son malas. Tampouco son malas. Pero nos temos que vender que nos... A nos van a pagar por este anuncio 1000 euros. Dile, nos temos que vender de Xinzo, dile. Nós temos que coller as de Xinzo. Que a vida é... Dura. É máis que se vai por. Veña, chavales, acordaivos. Patatas de Xinzo, en galegos, galegas e xente del mundo. A mellor patata é a de Xinzo, sin despreciar as de Coristanco, que tamén son boas. Que logo danme caña e... Eu non sei se son boas ou malas, eu... Dixeronme das de Xinzo, as outras non conozo, pero esta é moi boa, Hai que probalas. En breve, en galegos, galegas e xente del mundo. E se non os comprades en galegos e galegas, comprades en Xinzo, por lo menos. Veña, vamos, Luca, a funcionar. Mira que patata máis chula, ten aí, Luca. Luca? Veña, vamos, chollo. Vamos.